Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidas un día máis ao Baleiro Perfecto, o podcast que facemos dende... non, isto non era aquí, non? Non. Benvidas, benvidos ao Baleiro Perfecto, o espazo singular e tal e cual, o podcast de ciencia ficción e fantasía que facemos nalgún espacio raro que non se sabe onde está no tempo nin no espacio. Nunha nova versión alternativa deste noso podcast, como podedes comprobar, hoxe non está connosco o noso Charlie Pereiro e estou en labores de presentador derrapando constantemente, mas teño comigo os mellores compañeiros para aventurarnos no Baleiro de hoxe. Como sempre, ao principio, temos connosco a Alba Rozas. Que tal, Alba? Que tal por Lalín? Que tal, Guillermo? Non estou en Lalín, por Lalín pasei esta mañá, despois de vir de Salamanca. Moita calor, é todo o que che podo dicir. Pero estás en Salamanca, entón? Viñen de Salamanca hoxe pola mañá, parei en Lalín, os de Direct Seguros intentaron venderme unha alarma, pero xa lles expliquei que tiña licenza de armas e que tiña a escopeta debaixo da cama, que podían marchar cando considerasen oportuno. What? E despois, sí, isto pasou. E despois volvín para Santiago, para o Hotel Amarelo, que é onde resido habitualmente. O de anunciar en público que tes licencia de armas ou a amenaza que flipas, Pero é verdad. Sí, non. Moi apropiado por o episodio. Extremado. Tamén está aquí connosco o Pablo Pesado, que anda asomando por aí. Que tal, Pablo? Moi ben, un pouco acalorado, porque está sendo, estes últimos días de moita calor e acabo de vir en bicicleta desde bastante lonxe para estar a tempo neste evento, non? Semanal. Porque o ameacei eu. Claro, estaba fuxindo da escopeta de Alba, realmente. Claro. Unha fuxida épica en bicicleta, poderíamos dicir, non? E tamén está por aquí o Darío MJ, o Darío MJ, como di? MJ, sí, bueno, algo así. Iota, non? Creo que di de maneira distinta cada vez. Microbiota. Bueno, está o Darío tamén, xente. Que tal, Darío? Bueno, que tal? Eu non fixen deporte como Pablo Pesado en bici, basicamente porque me arrubaron outro día, así que mando un saúdo moi forte a eses ladróns que me roubaron a bici, que era a única que tiña, así que nada, espero que a disfruten. A narrativa é que roubouche a Alba a punta de pistola, vaya. Sí, e Darío, hoxe tes que facer de ti e de Guillermo. Alba, de maneira que non te confundan. Se tivera pistolas como a ti, outro galo cantaría. Seguramente. Pois, moi ben, xa feitas as presentacións, hoxe toca un tema que, como sempre, para a xente que non sabe ler, nin sabe escribir, ou algo deso, é sorpresa, e vamos poñer unha pequena cita para que intentades adiviñar de que vai. Aquí é onde os imos deter. Aquí é onde imos loitar. Aquí é onde van morrer. Cañade os vosos escudos. Lembrade este día, espartanos, porque levará o voso nome para toda a eternidade. Espartanos, rendede as vosas armas. Persas, vinde por elas.
Efectivamente, xente, batallas épicas, o de mirar cara ao leste o terceiro día, o de intentar matar a todo o que se che poña por de diante, e todas estas cousas. Dedicamos hoxe o programa a esas batallas da fantasía e tamén veremos tamén da ciencia ficción, onde grandes exércitos peleaxan un contra os outros, mas antes de entrar a definir a movida, falamos, como sempre, das nosas primeiras veces, desta vez, con batallas, violencia e mortes e tal. Como sempre, Alba, vai de primeira. Cal a túa primeira vez con batallas épicas? Pois eu vou contar a miña experiencia persoal en batallas épicas. A primeira batalla épica que eu librei e da que teño memoria, non había armas daquela. Era eu bastante pequena e foi unha batalla que me levou 20 anos gañar. Pero era a ver quen pasaba primeiro todo o xogo da Master System de Sonic. O primeiro que veu ao mundo. Levoume 20 anos pasalo, pero paseino. E foi unha primeira da familia que o pasou. E esa é a miña gran batalla épica. Joder, Alba, empezo a ver un pouquiño aquí versións da mesma historia, todo o tempo contadas. Son os recordos que me quedan, Guillermo. Son os recordos que me quedan. Sí, basicamente sacamos calquera tema e Alba pasou un xogo de pequena que foi a primeira da casa, ademais, que pasou ese xogo ou algo así. Correcto. Ben, supoño que conta. Ninguén dixo que tivésemos que ser originais, xente. E ti, Pablo, cal foi a túa primeira experiencia de batallas épicas? Pois penso que nos magostos. Non teño moi claro se isto é tradicional ou extendido, mas no magosto a festividade, o evento máis importante era facer guerras de castañas, que basicamente era coller castañas e darnos na cabeza con elas. Era unha cousa, iso que acontecía anualmente, que a min sempre me facía moitísima ilusión porque pasaba moi ben. Ese é o meu recordo. Como vedes, non dura moito. Quero saber se facíades isto, mas por ampliar un pouco isto e que non me botes a bronca como Alba, porque agora xa non teño ese presentador amable, teño esta persoa rosmona outro lado do micro. Pois nada, aproveito para comentar que estou xogando unha cousa moi guai que ten que ver con batallas, que é o 13 Sentinels, que é un xogo que mestura kaijus, este xénero dos robots xigantes de Godzilla, dos combates entre seres xigantes, con un dos argumentos de ciencia ficción máis complicados, máis extraños, máis extravagantes que coñecín na miña vida. E a verdade é que, aproveito para recomendalo. Non é a primeira vez, mas é a última vez que estive nunha batalla. 13 Sentinels, iso é o que vos traio hoxe. Pareceme ben a recomendación, pero non zafas do magosto. Que é eso de pelexarse con castañas no magosto? Primeiro, facíades magostos non en é Ferrol? tradición. E maios tamén. En serio? Espabilado, home. Non sei, vai contra toda a mitoloxía que eu teño de Ferrol isto, Bueno, porque Ferrol mola. pouco coñeces. Sí, a verdade que sí. É que, para empezar, non tedes castiñeiros, así que non sei onde coño que sacades esas castañas. A ver, tío, eu sei que no barco non tedes supermercados, pero... Pero é que eso de pegarse con castañas, o sea, cal era a dinámica? Era como pelexas de bolas de neve ou como? Sí, un pouco, non sei, era... Lembro sobre todo, o día do magosto non había aulas, non? Estábamos no patio todo o día, comendo castañas e dándonos con elas. Pero non era unha cousa organizada, non era como un brilé con castañas, non era unha simulación de guerra, senón unha loita anárquica que podía durar, 6 horas. En a que acababas bastante mallado en xeral. E ninguén vos dicía nada por tirar comida? É que non entendo nada desto. Non, porque a comida, non é como que tirases rompese, eran castañas, quero dicir, non quedaban íntegras despois, podíanse seguir comendo. Non estaban cociñadas. Unha oda a vosa pouca forza tamén, non? A ver, tiñamos 4 anos, 4 ou 5, 6, 7, 8, non sei, tampouco dábamos para máis, pero eu, lembro como unha cousa bastante habitual que se facía nas escolas. Non oficiosamente, non era que o director que pensase que isto era unha boa forma, non, de educar ao alumnado, senón oficiosamente facíase. Promovíase a guerra. Claro. Pois nada. Ti, Darío, pegácheste con castañas algunha vez? Non, con castañas non. Con pau, sí. É outra cultura, é outra tradición, claro. Sí, no barrio era un barrio chungo, entón tiñas que curtirte, non, para sobrevivir.
Claro. Pero tiñades Entón, pelexas a paos, literal. Sí, joder. Pero claro. onde... Esto igual que o de Ferrol, de onde sacaba desos paos nos castros? Ata tío? había, non chegou a ser pelexa, pero hubo ameazas, non no meu caso, pero hubo certa anécdota cun pau de metal que non por sorte para todo o mundo non rematou en pelexa, pero houbo ameazas, digamos, de empregalo. Pero bueno, a miña primeira batalla, así, xa falando na ficción, pois eu creo que sería Cekais de todas as que existen actualmente, un pouco, pois, claro, de pequenos hai que ter en conta que moitas ficcións de pequenos pois tiñan hostias, non? A punta pala, ao fin e ao cabo, non? Era nos 90 era o que che curtía, non? Como neno. Joder, a de Goku contra Freezer, me cago na puta, esa batalla era hostia, non? Como mítica batalla épica con baixadas, subidas e cousas así que mola moitísimo. A mí, polo menos, pareceme moi épica. O que estou pensando Sen contar os de Oliver e Benji. O que estou pensando que, sí, porque por exemplo, Oliver e Benji sí contaría máis como batalla, non? No sentido que son equipos, pero o Goku son sempre duelos, non? Case nunca hai pelexas múltiples. Bueno, está cando Freezer destrue o planeta dos Saiyans. É verdad, é verdad. Xa, pero, Aí deixo. pero contase case como unha cousa así resumida, non? Fálase de cando conquistaron o planeta e tal. Bueno, hai unha película e tal. De todas formas, o de Goku contra Freezer non é Goku só contra Freezer, que pelexan todos contra él, non? Bueno, xa, todos contra Freezer un pouco, sí. Claro, Sí, pois sí. iso. Aí o deixo. Pois a miña primeira experiencia con batallas non é miña, senón que vou contar a que tenga que apuntar aquí Charlie, porque estou en... E polo visto a primeira experiencia de Charlie en batallas épicas foi a pelexa de Naboo e o duelo entre Obi-Wan Kenobi e Darth Maul. No, con Rodicio. El ten posto Kenobi, como se fose un amigo de infancia, non? Unhas confianzas que... Pero chamando polo apelido, sabes? Como mítico de chamarlle Hernández, sabes? Vidal, mítico Vidal, o tu colega. Ademais, coñecendo a Charlie, seguro que nesta pelexa iba con Darth Maul, sabes? Porque era como o tío guai con espada doble. Benji. Iba con Benji, efectivamente. Edgy, non? Sí, O máis edgy de todos os Sith, que nin fala, nin nada, non lle fai falta. Estaba por aí... De todas formas, estraname moitísimo que Charlie vira o episodio 1 antes que o episodio 4. Pero bueno, son sus costumbres e que respetar. Home, ti viches antes as originais? Claro, joder. Eu non. Que non? Eu Non. non o recordo, Que eu aquí fago trampa porque meu avó tiña Laserdisc e tiña as películas da triloxía original. Bueno, tiña El Imperio Contraataca e o episodio 4. Tiños en Laserdisc. Entón esas dúas... dicir, o meu avó tiña láser. que espadas láser. Laserdisc, digamos. Pero era un láser, non? A fin e ao cabo. Claro, tiña esas películas originais a 4, ou seja, ao primeiro episodio, ou seja, o episodio 4, Unha Nova Esperanza, e logo o del Imperio Contraataca e tal. Entón, eu cando era pequeno flipábame esas películas e vinas como igual 10 veces cada unha, sempre que ia a casa do meu avó ali en Cambre, víamos esas películas. Entón, como que vi antes as películas que o episodio era un home de cultura, o meu avó, como podes conocer. Así que nada, basicamente iso. Pois, está pensando, Darth Maul é quizáis o único Sith que gaña algunha pelexa en todo Star Wars? Non. Quen gaña algunha? Faltame coñecemento. Home, Palpatine gaña moitas pelexas. Que vexamos en directo? Si, joder. Cal? A Mace Windu. É verdad, certo. Vale. Sí. Bueno, marcho, que se rematou o podcast. Rapaces, se Charlie estivera aquí, querería que fosemos definindo a movida. Querería, ti crees? Non sei. Eu creo que sí. Pois Charlie volve. Sexa como for, tiramos para bingo, tal e cual, pasamos a definir a movida. Definindo a movida. O definamos as batallas. Intentemos definir as batallas, aínda que seguramente non é moi difícil, e todos saibades o que é unha batalla. Mais, como sempre, ten a palabra a nosa doutoranda favorita, que é Alba Rozas. Doutora, non doutora. Doutora, a nosa doutora favorita. Pois a ver, seriedade. O termo batalla provén do francés, bataille.
Creo Como, que perdón, como dis? como se lea, non sei. Como se pronuncia? Non sei como Bataille. se pronuncia. É iso mesmo. E a súa vez, do occitano antigo, batalla, escrito con LH, ou de batualia, do baixo latín, seguro que se le de outra maneira distinta, que se falaba na Galia e significaba esgrima, e por extensión, batir ou batirse, para que nos fagamos unha idea gráfica do que se entendía por batalla inicialmente. Entón, unha batalla é un enfrontamento armado entre dous ou máis contendentes no que cada un deles vai tratar de derrotar os demais. E as batallas normalmente forman parte de guerras e de campañas militares máis amplas e poden definirse polo espazo, o tempo e a acción levada a cabo. Nas batallas emprégase a táctica, que é a actuación dos mandos e tropas ao seu cargo, mentres que a estrategia, que é empregada na guerra, referiríase a un plan máis xeral. E despois, eu aquí atopei un artigo que se titula Metodoloxía de Análise Histórico de Batallas, Teoría e Práctica, e que recomendo moito, no que di que unha batalla que se caracteriza polo perigo e o esforzo que supón a guerra, coa fin de impoñer a vontade pola forza, ou non se conseguir por presións, ameazas ou acordos, e destruir o adversario físicamente, que sería o nivel baixo, desarmalo e crevar a súa vontade de loita, que sería o nivel medio alto. Despois, o perigo ten que ver coa posibilidade de sufrir e o esforzo coa superación dese temor para cumprir a misión. E outro dos factores definitorios de batalla sería a incerteza, porque os diferentes bandos tratarán de sorprender o inimigo e o azar ou imprevistos. E as últimas dúas características das batallas serían a fricción ou dificultade para executar calquera tarefa durante a batalla, que parece ser que o mínimo movimento, aínda que sexa discorrer en liña recta durante unha batalla, é o máis, é todo dificilísimo de facer. Sí, sí. E a desorde que se trata de provocar no bando oposto, pero que tamén lle pode afectar ao propio bando, a raíz do sufrimento e das perdas. E despois, por último, a característica definitoria e imprescindible que permite catalogar unha batalla como épica, que de batallas épicas imos tratar, é que representa a consecución dun imposible. Era unha batalla que xenuinamente se daba por perdida. É dicir, que se trata de batallas que polos factores que for, número de soldados, condicións do terreo, dotes bélicas, pois preséntanse de primeiras como case imposibles de gañar. E o exemplo levado ao absurdo é o de Avengers Endgame, non? Porque supoño que é un dos máis coñecidos. Con só unha posibilidade entre moitísimas de vencer a Thanos. A ver, quen o máis friki, quen recorda cantas eran as posibilidades? Eran como 7 millóns ou algo así, non? Non sei, sí, pero respeto moito ao Doutor Strange porque non fixo spoiler de ningunha delas. Pode ser que respetes o Doutor Strange porque é tamén doutor. Tamén pode tema ser. de corporativismo. Pois, seguindo esta liña de definición de batallas, a definición de Alba é quizáis máis materialista, non? Mais no que o concreto o propio acontecer da batalla. Quero traer unha cousa para a definición que pode parecer un pouco tangencial, pero que pode axudar un pouco a definir os termos do que vai ser a discusión durante todo o programa, non? Hai un vídeo dun filósofo que quizáis coñecedes, un filósofo español que se chama Ernesto Castro. E no vídeo pretende criticar o libro este mítico, o ensaio este que se fixo moi famoso de Sapiens, non sei se coñecedes, de Yuval Noah Harari. Eu coñezo así un pouco off topic. Eu non. Porque está a ler a miña nai e discutín con ela outro día porque lle dixen que iso era autoaxuda de ultradereita para señoras. Non se lle gustou moito esta definición. Non estou de acordo, A mí no libro non me parece tampouco tan horrible, Non o lín, porque meter unha hot take así xa de comezo para que haxa fame, non? É interés. Ni idea de que vai, de verdade. Joder, é como a túa crítica por defecto, sabes? Cando non sabes de que vai un libro é crítica de autoaxuda de ultradereita, non? Claro, sí. Vai para adiante. Moi ben, Pablo, eso dá unha gran idea do teu traballo en xeral. Crítico, sí. Ben, a cosa é que para criticar o libro de Sapiens, o que fai o Ernesto Castro neste vídeo é alabar o traballo que fixera anteriormente o Harari, que son libros de carácter máis académico, que fixeran a súa especialidade, que era a historia militar. E comentando eses libros, comenta algunhas ideas que me pareceron moi interesantes sobre como vemos hoxe o xénero bélico
sobre todo seguindo un xénero que en particular para non ser quizáis minoritario hoxe en día, que é o das memorias bélicas. E por non enredar moito nin liarnos, a tese fundamental é que antes da Idade Moderna as memorias militares feitas por soldados ou por xenerais vían sempre as batallas como un lugar como relixioso e público onde a través da violencia e a morte entraban en choque principios éticos e morais. O recordo das batallas nesas memorias enmarcábase máis na historia da patria ou nunha publicidade política en concreta do que nunhas aventuras persoais, non? Pensemos, por exemplo, no Xenofonte ou nas guerras da Galia de Julio César, que son este liña de memorias clásicas. Case nunca son subxectivas, case nunca están narradas como en primeira persoa por alguén que participa no concreto da batalla, non? A cousa é que a partir da Idade Moderna, a partir dos anos do século XVII para adiante, se un vai buscando nas memorias militares hai un cambio fundamental e é que o campo de batalla pasa pouco a pouco de ser ese lugar público como un teatro de vontades a un lugar privado de sufrimento e un escenario de aventuras particulares. É curioso porque seguindo este fío as memorias militares acaban sendo como un lugar privilexiado para ver na literatura a creación do que é a conciencia subxetiva, o ego, que asociamos un elemento que asociamos moito a nacemento da literatura moderna. Castro aquí é de feito aventura que asociamos esa explicación isto se explica pola nacemento da imprenta, pero tamén pola reforma protestante que animaba aos particulares a narrar como nunha especie de contra as xeografías, as súas conversións, as fés non católicas. E moitos veteranos de guerra que facían este tipo de textos acaban metendo tamén as batallitas, un pouco batallitas do avó para adornar o texto. A cousa, esta tendencia de escenario público a escenario privado da batalla continúa durante os séculos seguintes e eclosiona na versión definitiva cos relatos da Primeira Guerra Mundial, non? Seguramente coñezades dúas novelas que son memorias, pero son novelas moi famosas, a de Sen novidades no frente, de María Remarque, Trebodas de aceiro, de Jung, que son novelas que aparentemente moi distintas, unha máis belicista e outra claramente máis antibelicista, mas a idea da chave nas dúas é o mesmo, non? O campo de batalla aparece agora descrito como un horror de corpos desmembrados, guerra química, trincheiras, onde perden todo o sentido os ideais, a patria, de o que fose, só fica o instinto, non? Despois tamén, por exemplo, penso na Segunda Guerra Mundial, outras novelas seguiron esta mesma liña, penso, por exemplo, en John Dos Pasos coa novela de Tres soldados, que sigue un pouco esta mesma idea memorialística, non? Hai cousas que esta ideoloxía da guerra e da batalla que temos hoxe en día é a máis común hoxe en día é a derivada precisamente deste momento, a partir da Primeira Guerra Mundial. A guerra aparece como un evento traumático onde as persoas son deshumanizadas e un triunfo do corpo sobre a mente, non? Pensemos, por exemplo, o exemplo máis claro desto é a idea do estrés postraumático, non? Dende a guerra a Vietnam. A idea da guerra en Apocalipsis Now como a guerra te destrúe a mente, non? O corpo destrúe a mente. E hai unha viraxe total desde a concepción clásica da batalla épica que era o contrario, unha victoria da mente sobre o corpo. Soldados que, avivados por ideais, conseguían superar o medo e dirixir os seus instintos de violencia cun sentido en concreto de gañar a batalla, non? Esta idea de que hai dúas visións da batalla, a clásica pública e ideal e a moderna privada e corporal, convive de maneira tensa, eu penso, nos xéneros literarios da fantasía moderna, porque por unha banda, os referentes da épica tenden a ser todos clásicos, e a idea de falar de grandes xestas que se consiguen pola violencia son máis ben, clásicas, non? Como da guerra premoderna. Mais a ideoloxía dominante, hoxe en día, é a da batalla como algo terrible. A única visión que aceptamos, por exemplo, no cinema bélico, é que a guerra é horripilante, non? A guerra é como un escenario horrible. E non é só unha ideoloxía de esquerdas, polo que aínda que pode parecer, porque non é necesariamente antibelicista, senón que permea incluso sectores ultrabélicos da dereita máis reaccionaria, non? Con ese rollo de que só o terror da guerra templa as persoas e todo ese tipo de mierdas. Case toda a fantasía moderna que narra batallas e guerras vive nun punto, eu creo que un tanto incómodo de empregar tropos antigos mentre se intenta aplicalos para contar historias de ideoloxía bélica máis moderna. Non sei como esta é un pouco esta idea. Eu Sí. Disculpa, Darío. Perdón, fala ti, Pablo, perdón. Non, que o que eu veño propor, penso que sen ser exactamente o mesmo que asenta a rodicio, pode solaparse un pouco, non? Cando comecei a pensar que podería dicir en relación a batallas,
porque en xeral as ficcións bélicas é un tema que non me interesa moito, pensei un pouco no máis evidente, que é que a literatura bélica, que a primeira arte, polo menos a primeira da que posuímos testemunhos que trata este tema, pois ten unha relación moi íntima co seu obxecto, non? A tal punto que mesmo podería dicirse, tal vez exagerando, mas non moi longe da realidade, que literatura e guerra van da man, porque moitos dos primeiros testemunhos literarios que temos, polo menos dos grandes libros épicos da literatura clásica, penso por poñer exemplos moi coñecidos como o Mahabharata ou a Ilíada, pois iso, son ficcións centradas na guerra. O motivo é o evidente, son produtos propagandísticos dirixidos a crear unha fidelidade dentro do grupo social en que son emitidos e tamén a dar a impresión de que ese grupo, esa identidade, ven de moi atrás, ten unha ligazón cos tempos heroicos e, por tanto, pois, paga a pena conservalo. O que acontece é que esta é unha liña que non me apetece moito seguir por dous motivos. Unha, por iso, porque é evidente, e dous, porque é un pouco o que sempre conto, non? Penso que reiterar estas cousas, pois, ás veces non compensa. Entón, vou intentar explorar outra idea que se me ocorreu pensando nestas cousas que, ben, pois, do que quero falar ou que quero propor é unha idea que podería denominar como a emancipación e a escalada da batalla como argumento ficticio. Unha formulación un pouco rimbombante, mas a ver se vai tendo sentido conforme a conte. A cousa é que a ficción ten un problema moi básico a hora de representar a guerra. É que a guerra en sí é un dos acontecementos humanos máis complexos que existen. A cantidade de persoas que interveñen nela é enorme, e non só iso, senón que ademais o divídese nunha cantidade de microeventos, pois persoas que están brigando, persoas que morren, persoas que sobreviven, persoas que caen, cabalos que tropezan, cabalos que arramplan, en fin, hai unha cantidade, unha densidade narrativa que non ten ninguna comparación, non? Tal vez outros, digamos, eventos multitudinarios como as manifestacións, os espectáculos, os éxodos, mas son moito máis ordenados, diría eu. Entón, a guerra é moi difícil de representar en xeral e estéticamente, tamén pola cantidade de distintas dimensións que interveñen. Lembro que o meu profesor de semiótica na carreira, Víctor Longa, un tipo genial, sempre dicía que na representación da guerra da tradición occidental, a que herdamos en xeral, faltaba unha dimensión que era máis importante, que era a olfactiva. É dicir, para quen vivía unha guerra na Idade Media, a guerra era fundamentalmente un cheiro, que era o das feces, o dos mexos, o do sangue a podrir, todo mesturado, non? Iso, a tal punto que o terror da guerra era olfactivo. Por tanto, das un paradoxo que é moi curioso, que por unha banda, como comentaba ao comezar, a literatura naceu para retratar a guerra, ou naceu retratando a guerra, se queremos ser menos ambiciosos, mas ao mesmo tempo, ese é o acontecemento que máis lle custa retratar. É como o gran desexo insatisfeito da literatura. E tal vez iso explique este proceso de emancipación, de estilización do que quería falar, non? Diso que poderíamos chamar a eliminación do cheiro, o converter na guerra nalgo que realmente non é. Precisamente pola incapacidade de representarla realmente. Xa falei cando tocamos as conspiracións no último episodio de que o feito de que a poboación tivese menos contacto, a poboación a partir do século XIX, con ese co feito real que daba pé ás conspiracións, facía que estas pudesen emanciparse como xénero literario. E coas batallas pasa un pouco o mesmo, non? Desde a aparición de milicias adestradas pagadas polos estados e que hai exércitos, pois temos moito máis lonxe esa referente e, por tanto, podemos convertelo en algo moito máis lúdico, moito máis divertido. Para falar un pouco máis claro, porque estou aquí nas nubes teorizando, mas hai que meterse un pouco en materia. Pensemos no Warhammer Total War, neste videoxogo, agora saiu a terceira entrega, hai moi pouco. Non son moito de xogo de estrategia, pero foi bastante sonado, ou no propio Warhammer en xeral, non? Nesa idea de xogar coas fichiñas no xadrez, ou por aí tamén a diversións ou xéneros populares, as guerras ninja de Naruto, ou nas
nas pirata de One Piece, non lembro como se chama esta guerra que hai de marines contra piratas, pero bueno, tamén un episodio moi famoso. Ou incluso as cartas mágicas de Yu-Gi-Oh! En fin, todos estes episodios son representacións de guerra, o que pasa que tan estilizadas, tan emancipadas do referente, que xa non as vemos así de todo, non? O mesmo co que comentaba Darío de Dragon Ball, as grandes pelexas, non? Do anime. Creo que un dos eventos humanos que a literatura máis estilizou, máis afastou do seu referente. De alguma maneira é bo, porque isto permitiu unha enorme originalidade en termos literarios, en termos ficticios, mas tamén ten unha componente pois, de deshumanización ou de aumento da tolerancia á guerra evidente. Non sei, esta é un pouco a idea que quería traer, non? Hai exemplos, efectivamente, de tentativas de facer unha guerra realista, pois, por exemplo, o Tristram Shandy de Stern, en que a guerra é representada dun modo tan fiel que non se avanza máis que uns poucos segundos, non? Porque só definir unha pequena estrategia xa levaría milleiros de páxinas, ou a viaxe a fin da noite de Selín, que é unha guerra tan caótica que o protagonista xa non sabe nin en que bando está, nin en que fronte. Pero, en fin... Sí, perdón, Darío, dime. Digo que con isto que comentas de guerras realistas, eu creo que hai un termo que deberíamos rescatar aquí na definición, porque creo que é bastante importante a guerra como instrumento, non? No que é o que di en 1984, pois un pouco como que a guerra é un instrumento dos estados para controlar a súa poboación, non? Esa guerra pois como manipulación, emprego da guerra pois para manipular o que é a poboación contra o seu inimigo, ou mesmamente pois para como se di, afianzar o que é a dominación do estado, non? Na cidadanía e enganar, non? Sí, como pasa agora. Sí, bueno, como sempre pasou, pero digamos que en 1984 como que a guerra faise como se eterniza de forma, pois, no tempo, pois, precisamente para... Porque se a guerra non existe, supón unha mesma ameaza inmediata para o Estado, non? A ameaza de existencia mesma do Estado. A guerra é a paz, sí. Efectivamente. De feito, bueno, hai un libro moi coñecido que pasa que non o podo citar porque xusto agora non o lembro, mas desenvolve unha hipótese que é moi interesante, que é que cando os estados, como di Darío, se constituíron, comezaron a facer a guerra para definir as súas fronteiras, non? E aínda que iso pois, tivo a componente negativa evidente de moita morte, permitiu que o territorio interior quedase moi asegurado, non? Un pouco un pensamento moi de Miguel Anxo Bastos isto. A cousa é que o problema de Latinoamérica é que non hai moita poboación nas fronteiras, pois por moitos motivos, ás veces porque as fronteiras son naturais, son grandes accidentes xeográficos, non? Entón non houve esa necesidade de guerrearen entre eles, e iso causou, segundo este teórico, que non me lembro, pero que intentarei pois poñer despois no Twitter, se cadra, pois causou que os estados latinoamericanos sexan moito máis débiles, non? É interesante esa relación paradoxal da guerra como creadora do benestar futuro, que é un pouco sinistra. Sí, pero non é extraño. De feito, mentre facía esa idea de estilización da guerra, penso que o apunte de Darío é interesante, porque non estou nada de acordo con que a guerra sexa o evento máis complexo que se pode narrar, nin dous, que o efecto da novelización ou convertilo como nunha especie de cousa estilizada sexa moderno. Toda a guerra clásica é unha versión super estilizada da guerra, de xente super petada tendo momentos dramáticos, pero nos que como a súa experiencia é sublime de alguma maneira, a pesar de ser un momento horrible en realidade, non? E penso que un problema o problema de representar a guerra é un problema de mímese que ten a literatura con calquera evento complexo, non? É igual de complicado narrar unha batalla entre 100 persoas que unha relación amorosa de anos entre dúas persoas, non? Dependendo do nivel de detalle que queiras conseguir. E iso significa que en realidade nas dúas hai unha mímese, unha representación que ten unha finalidade. No caso das narracións clásicas era o ensalzamento da guerra ou a idea de que a guerra é unha cousa positiva na que podes morrer pola patria, e nas versións modernas pois non tanto, non? Pois un pouco polo que apuntaba antes.
Sí, de todas maneiras, un pequeno comentario pues, para defenderme, que eu non quería dicir que non houvese unha estilización xa en tempos clásicos, senón o exagerado da estilización contemporánea, non? O exemplo moi claro, o Gomu Gomu no de Luffy en One Piece, non? De un ser de goma que hincha o brazo e converte-o nunha especie de bola de canón xigante, non? O sea, que a exageración é tal, e chegan uns límites tan extraños, ou os dragóns gigantes de montados por elfos escuros en Warhammer, que Xa. tal vez ten razón que a estilización está desde o comezo, pero iso vai superpondo camadas cada vez máis duras ata crear unha cousa super artificiosa e moi guai ao mesmo tempo, non? E sabedes de onde ven o que decía antes Guillermo de o ideal de morrer pola patria que se foi perdendo? Sabedes cando empeza a perderse ese ideal de morrer pola patria? Cando? Con Chernóbil, ca catástrofe de Chernóbil. Eu penso que é anterior, Aí, non sei se hai anterior, pero o máis próximo que temos é a partir de aí. Aí houve un impás, porque a catástrofe tratouse como se fora unha batalla, realmente, contra un inimigo invisible. E aí empezouse a demostrar que as estrategias e tácticas de guerra non funcionaban, porque era unha catástrofe, non era unha guerra. Podes aplicar a pandemia. Totalmente. Tamén. Que eu, bueno, lembro a propaganda española para intentar converter nunha guerra a pandemia, pois para fidelizar a poboación, non? Aproveitar o que está acontecendo para crear unha idea de España forte. Mas, aparte disso, é interesantísimo o que dis, Alba, porque tomando o que dis de que acabou nese momento, entón a fiestra da oportunidade dese patriotismo sacrificial da morte é moi curta, non? Porque pensemos que pois, na guerra contra o francés en Galiza, pois, o campesiñado non estaba loitando en termos nacionais, como en xeral a maior parte de guerras europeas do XIX, que se loitaban pois, por outros motivos. Outra cousa que na guerra a xente fose adquirindo a identidade nacional, non? Mas non eran guerras patrióticas. Entón poderíamos dicir que prácticamente hai un século de guerras verdadeiramente nacionalistas. Ostras, non sei, é complicado, porque se pensas nas batallas entre cidades e Estado, eran batallas claramente nacionalistas, no sentido de que a pelexa era da túa comunidade, o sea, estabas pelexando literalmente pola túa comunidade, non? Claro, refírome no sentido de estados-nación contemporáneos, de grandes estados-nación, non? É interesante. Ben, pois eu penso que xa quedou a movida definida por todos os lados posibles. Nunca é certo, pero sempre é unha cosa que hai que decir. Así que seguimos para bingo afondando no pozo. Afondando no pozo, entón. Xa está todo no seu sitio, así que podemos empezar a cavar para baixo, sacando algúns temiñas dos que temos por aquí apuntado. Tes aquí, empezando polo clásico, Alba, de que queres comezar a falar? Si, eu quería falar da primeira batalla épica, que seguro que sabedes cal é a primeira batalla épica, porque é un dos primeiros textos que conservamos da civilización. A Guerra de Troia. Troianos versus aqueos, dánaos e arxivos, co rapto de Helena por parte de Paris e coa decisión de Menelao de ir á guerra para a recuperar e limpar a súa honra. Isto foi o que nos contou supostamente Homero. E despois coa morte de Aquiles e Héctor, con Ulises e a treta do cabalo para arrasar e saquear a cidade, porque aínda non foi tan fácil acabar con Troia. Entón, imagino, non me vou estender máis, porque eu creo que a Guerra de Troia é sobradamente coñecida, non? Hai unha película bastante mala. Claro, hai unha película bastante mala en relación ao contexto literario, pero eu creo que é de sobra coñecida. Con relación á película, hai que dicir que Brad Pitt, que interpreta a Aquiles morre dunha única frecha, que se lle crava no talón. Eu entendo tamén que para a mentalidade norteamericana, pois igual isto é difícil de concibir, e eu recordo que na película que se lle crava unha chea de frechas e logo parece que é a última que a falla e que vai dar no talón, e entón é a que o mata, pero realmente morre dunha única frecha. Claro, que non sei ata que punto é posible narrar, non? A Guerra de Troia en película, porque como que todas as cosas que son interesantes da Ilíada non parecen moi traducibles a linguaxe cinematográfico, non pensades?
A de hoxe en día, eu creo que a de hoxe en día non, porque eu creo que nos aburriríamos moito. O sea, a linguaxe cinematográfica con todos da maneira que están concibidas as películas, o ritmo, os climas, eu creo que non, claro, que eu creo que non se adapta, hai que facer unha adaptación e poden xurdir estas cousas. Eu teño que dicir que a min a película, no seu momento, cando a vin, pareceume entretida. Outra cousa é que se axuste ou non a máis ou menos a narración de Homero, que iso xa, pois creo que moito non. Pero entretida, polo menos, pareceume. Pero é unha peli, que unha peli curiosa, porque eu penso que é consciente desa dificultade que ten, non? Un pouco infranqueable, e que intenta solucionar ás veces de maneiras raras, porque que non me parecen mal, porque xa te digo, me parece unha peli que, bueno, que falla en moitas cousas, pero que ten algúns momentos. Por exemplo, recordo o momento este de Aquiles berrando o nome de Héctor exageradísimamente na porta, que eu creo que eso non está no libro así, o sea, no libro, bueno, no poema épico. Parece como un acerto no sentido de que transmite esa idea como de alienígena, sabes? Como de pelexa que está cuns parámetros que non son os modernos e que non acabamos de comprender, entón a xente fai cousas extrañas. Sí, a ver, dá a idea de que os códigos eran outros, moito máis anteriores aos que coñecemos, non? Que normalmente os máis próximos a nós son os da Guerra Mundial e o da Guerra Actual. Entón os parámetros son distintos, entón dá un pouco esa idea, pero claro, que sei, tamén non sei, é un xénero moi marcado nese sentido, realmente pois iso, non dá a idea de que boten anos e anos, creo que botaban como 10 anos intentando asediar Troya, ata que se lle ocorre do cabalo, pero realmente están finxindo que están vencidos, porque quitando esa treta, pois realmente están vencidos. Sí. Entón, porque Troia era unha especie de bastión inexpugnable e non consiguen derrocar os reis, que era o que se intentaba a través deses combates. Pois iso, porque a guerra máis medieval e máis antiga era matar a 3 ou 4 e conseguir co castelo que se rendise, non era este xogo de infantería actual. Entón, pois, eu creo que dá unha idea, pero que tamén pretende mesturar pois as grandes batallas, bueno, pretende conectar co presente e esa tensión non sempre é fácil de conseguir. De todas maneiras, eu recordo que Troia, non recordo que ano é, pero é da época destes blockbusters locos que Van Helsing, o sea, era nesa época do blockbuster. Joder, que innecesario esa mención a Van Helsing, Que vergonza. Sí. Eu, a verdade é que me apetecería romper unha lanza a favor de Troia, mas non sei... Lo pillas? Xa, non sei moi ben como facelo, porque non a lembro moi ben. Hai moitos anos que non a vexo, mesmo atreveríame a dicir que vela inteira só vin pois, cando saiu, era bastante pequeno. Mas teño a sensación, este é o meu único argumento, de que unha desas películas que se vise hoxe probablemente me parecería bastante ben conservada. Iso en comparación con outros blockbusters da época. E agora só me vai sair Van Helsing porque Alba sempre plantou a idea na miña cabeza. Inception. Non, a ver, era moi cutre, esa é a realidade, era moi cutre. Aparte, creo que recordo vagamente que ían a Troia por mar, que Troia non ten costa, o sea, era unha cousa como especialmente cutre na que imos reunir o elenco de actores guapos, famosos do momento, pois eso, como se non queredes Van Helsing, pois Los Ángeles de Charlie, pero versión Troia. Non sei como explicarlo mellor. E agora que xa fixen o meme podemos pasar a outra cousa. Eu, por exemplo, é o que che digo, por exemplo, recordo de pequeno que lín unha versión destas simplificadas que fan para cativos de historias clásicas. Ele era unha versión destas da Ilíada e parecerame interesante, sabes? Non en plan a cousa mellor que lera no mundo, nin unha cousa que me flipara, pero sí me parecera interesante. Pero recordo que fora claro, como se fose unha especie de resumo para que entendas simplemente os eventos. E os eventos non son tan interesantes. Quer dicir, cando despois les a Ilíada, cando tes capacidade, eres adulto e tes capacidade paralela,
O interesante son eses momentos tolos dos que dis, pero que dices, por que fan iso? Recordo un momento que sempre recordo moito no que como que dous soldados se recoñecen entre eles, se paran e fanse un agasallo no medio da batalla porque cando un era pequeno seus pais foron atendidos polos pais do outro e ten unha débeda de solidaridade que é moito máis importante que toda a pelexa que están tendo nese momento, que é unha cousa loquísima, sabes? Que non a concibes, que ao redor está a xente matándose. Non, porque, a ver, esa é a idea da guerra que temos actualmente, de que está todo o tempo a xente matándose, pero realmente, na época desa guerra, tiñan unha serie de días, por exemplo, nos que non se podía combater. Sí, porque por crenzas religiosas, entón non se podía combater. Había outra serie de días nos que lle había que deixar ao inimigo retirar os cadáveres do campo de batalla e soterralos debidamente e facer os rituais correspondentes. Entón, realmente, combatendo non estaban tanto... Realmente, o que menos facía que era combater. Se nos poñemos a contar de este día non se pode, este día hai que ir recoller os cadáveres, este día hai que facer o ritual relacionado co deus X, entón realmente era moito máis ritual, que agora, claro. Esa idea na película é insostible, porque non... Claro. É difícil de traducir, sí. Exactamente. E despois, a ver, o de... Sí que é certo que na guerra actualmente pasa, eu, por exemplo, recordo de ter lido sobre a Guerra Civil Española, de deixar un tempo para recoller os cadáveres e para deixar o campo de batalla, pois, non sei se dicir arrombar, non sei como dicilo, e sí que está recollido por historiadores que, por exemplo, creo que fora en Madrid, na cidade universitaria, que foi o campo de batalla de Madrid, aquí entre republicanos e fascistas, que ademais de recoller os cadáveres, que houve un momento no que se xuntaron e fixeron festa xuntos e despois, ao cabo dun rato, cando se acabou a festa, pois cada un foise po seu bando e a tiros todos. Ojalá ves na peli da vaquilla de Berlanga tamén, ese tipo de... Sí, tamén sai, vale, que non a vin, pero así recollido era moi impactante. Pois primeiro todos a celebrar e logo volvemos cada un para a súa trincheira e seguimos matándonos mutuamente. É un tema literario bastante tratado en xeral, a idea de as dúas persoas de bandos distintos recoñecéndose, non? Creo que de feito xa falamos no Baleiro del en algún momento. Sí, falamos da mítica tregua da Primeira Guerra Mundial. Da Segunda Guerra Mundial. No, era da Primeira ou da Segunda? Eu creo que era da Primeira, Pode ser. Sí, era das trincheiras. Pois, a ver, a Primeira Guerra Mundial na fantasía épica, vos sabedes quen é o autor que trasladou a Primeira Guerra Mundial á fantasía épica por excelencia, non? Era Lovecraft, non? Era Lovecraft. Vai a haber aquí discusión sobre isto porque estou totalmente en contra desta premisa, pero vale, sí, abrimos o melón do Señor dos Anéis, xente. No, ia dicir a Pablo, no, foi o de Conan, foi Robert Howard. Foi Sailor Moon. Oxalá ese mundo, ese mundo alternativo. Pois, a ver, imos falar un pouquiño, eu creo que sí, que en batallas épicas hai que falar un pouquiño do Hobbit e do Señor dos Anéis. A ver. Para eso estás contratada, Alba. Efectivamente. A ver, vou empezar co libro, vou empezar cronolóxicamente. Entón, no libro do Hobbit, hai dúas grandes batallas épicas, aínda que non aparecen narradas especificamente, ou aparecen moi pouco desenvolvidas e son de menor grau de repercusión que as do Señor dos Anéis, non? En canto a infantería, en canto a morte e despois en canto a quen sae derrotado e quen vence. A primeira eu diría que é a da cidade do lago, na que Bardo mata a Smaug despois de que quedaban moi poucas persoas xa na cidade do lago e estaba prácticamente todo o mundo no lago, nos botes. E despois de que o paxaro lle revele que hai un punto feble na armazón de xollas que o dragón ten entre as escamas, pois Bardo colle a súa frecha negra que nunca a perdeu, que sempre a recuperou, lánzalla e mata a Smaug. Isto é o que acontece no libro. E logo no libro tamén aparece, pero non aparece desenvolvida, a batalla dos 5 exércitos. Por que non aparece desenvolvida? Pois o que fai Tolkien, que é estratégicamente intelixente, bueno, xa falaremos, pero Tolkien tampouco desenvolve desde o meu punto de vista as batallas de maneira moi estrambótica, pero é narrala desde a perspectiva de Bilbo. E Bilbo o que lle pasa nesa batalla é que recibe unha pedrada, queda inconsciente, despois cando desperta, pois xa está a batalla gañada,
Entón, pois xa Que está é un a tropo batalla. clasiquísimo tamén para non ter que Ah. facer o traballo, Exactamente. Levanteime e a novela estaba acabada. Basicamente. Entón, claro, pero será unha batalla moi épica porque están todas, son os 5 exércitos. Entón, aí é cando se unen todas as razas libres. Bueno, o Tolkien, desde o meu punto de vista, o que vai é replicando tropos e leválos pois ao máximo, non? Quero dicir, entón este é un dos tropos que replica a batalla dos 5 exércitos e o xermolo do que despois serán as batallas do Señor dos Anéis, do Abismo de Helm, esta sería un pouco a réplica da Porta Negra, etc. Por que introduzo do Hobbit? Claro, as batallas no Hobbit, no que ven sendo o libro, tampouco son especialmente relevantes desde o meu punto de vista. A cuestión se cadra é como se trataron na película, porque sí que é certo que calquera dos que das persoas que nos escoita se dará conta de que, bueno, pues as batallas estarán mellor desenvolvidas no Señor dos Anéis, a pesar de ser películas máis antigas e mellor tratadas e de xeito máis realista e máis coidadas que no Hobbit, non? No Hobbit houve moita polémica polas batallas. E se vistes a versión extendida, que non sei se a vistes, pois a ver, a versión extendida chega a ser, bueno, hai momentos, pois eso, nos que se infrinxen as leis da física, pero hai momentos moi absurdos, hai momentos nos que pois lanzamos vos frechas, hai un momento no que os elfos lles lanzan frechas os ananos contraatacan con unha especie de torniquete, non sei como definilo, voador que desvía as frechas, o sea, é como este xiro levado ao extremo de como fixemos o Señor dos Anéis e hai este precedente que é o Señor dos Anéis, que eu creo que é o que lle afectou a esta película, entre outras cousas, pois entón o Hobbit hai no que facer aínda máis épico, entón imos tirar pois de efectos especiais e aí xa se nos foi. Pero A poción máxica de Asterix a e Obelix, pinza. faltaba. Claro, entón aí xa se nos foi entón aí xa perdemos un pouco Sí, é que a batalla dos 5 exércitos en particular nas películas é flipante porque chega un punto en que é case... O sea, podes ver cal foi o proceso mental de Peter Jackson de decir, a ver, esta é a batalla dos 5 exércitos, así que os 5 exércitos teñen que pelexar e claro, forman case un pentágono, que decir, volvese unha cousa case xeométrica, sen pés nin cabeza, sabes, na que intentas meter todo en pantalla que teña sentido e non ten nin pés nin cabeza. Que decir, visualmente é moi loca. Esa batalla é o mellor que dirixiu Peter Jackson en toda a súa vida. É increíble. O sea, é o único que vexo do Hobbit unha e outra vez. Eu discrepo, porque Peter Jackson... a ver, igual estou moi... Non, espérate. Non, olvido. É que pensaba que... Estaba confundido con James Cameron. Ia dicir Avatar, pero... Ese era outro, Darío, ese era outro. Pois non, eu creo que a batalla dos 5 exércitos é un puto Cristo pajero, ademais, tío, pajero. A ver, sí que é certo que Peter Jackson tende a recrearse nas batallas, porque Tolkien realmente non as desenvolve. Tolkien dá 4 trazos de como foi a batalla e como por onde se dirixiron, etc. Se cadra 4 trazos de estrategia, de táctica e por aí. Pero moitos trazos me parecen, No, así, bueno, pois o exército veu pola dereita, logo apareceu Gandalf, logo, pero iso tamén se facía na Ilíada. Eu, por exemplo, eu lín a Crónica Troiana, que é unha versión medieval en galego da Guerra de Troia, e é así todo o tempo. Os distintos capítulos son, viñeron as amazonas polo flanco dereito e avanzaron polo flanco esquerdo, e como estaba o terreo, porque a máis desa maneira consigue integrarte como se ti foses un membro da compañía, que é como está un pouco relatado o Señor dos Anéis. Entón, eu, por exemplo, a batalla do Abismo de Helm, eu aquí agora vou decir algo moi polémico, porque a min, por exemplo, a min gústame máis, eu sei que o Señor dos Anéis son mellores pelis que as do Hobbit, pero eu o que vexo unha outra vez é o Hobbit, non o Señor dos Anéis. E despois, por exemplo, sí. Pues porque te odias, non hai outro sentido. No. Sí. E despois... Un rollo masoquista, Alba, Completamente. No, a mí gustame máis, pero eu son moi rara. Despois, por exemplo, as pelis, eu unha das que máis vin foi a min gustame moito a batalla do Abismo de Helm. Gústame moito, pero sí que é certo que, a ver, eu creo que tamén é Peter Jackson, pois, coas súas teimas bélicas ou do que ele entendía que era iso, porque
efectivamente no libro tampouco está tan desenvolvido. Eu creo que a batalla ocupa moito espazo que lle rouba despois a cousas que podería desenvolver mellor no Retorno do Rei, etc. Eu creo que podería ter avanzado moito máis. Despois no Hobbit, a ver, a min o que me pareceu absolutamente aberrante, e iso sí que me parece absolutamente aberrante, é a morte do dragón tal como está levada. Non, porque hai un Sí, momento... pero bueno, estamos falando das batallas, non nos perdamos tampouco, que te cagan as do Señor dos Anéis. Claro, bueno, pois é verdade. Tiveches a oportunidade co episodio do dragón, Salva. Claro. Sí. É verdade. Sigamos, por favor. Pois, a ver, xa dixen o da batalla dos 5 exércitos, que non está narrada, senón recollida, que é o que acontece, por exemplo, no Silmarillion. Isto vou no pasar moito polo aire. O Silmarillion é un libro que non está narrado. Son anotacións, etc. Entón están os feitos recollidos, pero non están desenvolvidos. E aí tamén hai batallas, non? E despois, no Señor dos Anéis, eu destacaría 3 batallas que están, pois iso, narradas en liñas xerais. No libro, pois, como dicía antes, o lector convírtese nun membro invisible da comunidade do Anel e da compañía, e esta perspectiva trasládase tamén ás batallas, que son narradas, pois eso, en liñas xerais, posicións panorámicas dun bando e do outro bando, e con pouca minucia. Nada de gore, nin... Bueno, morren moitos, eso sí que o sabemos, pero non entra en profundidade. E as 3 serían a batalla do Abismo de Helm, a ver se estades de acordo comigo, que sería a primeira gran derrota contra o Señor Escuro por parte de Rohan. Claro, o sea, aí é donde venden, aí é donde a primeira derrota que sofre o Señor Escuro. Vale. Realmente están vencendo o seu aliado, non? Que neste caso sería... Ai, non me vai sair o nome. Saruman. É Saruman, efectivamente. Aparece moito máis desenvolvida na película que no libro, que era o que vos dicía, en detrimento das outras dúas que son máis importantes, que son a batalla dos campos de Pelennor, porque aquí entra en xogo toda a imaxinería tolkieniana. Están os olifantes, están os Haradrim, están os cabaleiros de Rohan, están os de Minas Tirith, están os Dúnedain, están o exército dos mortos, están os Nazgûl. Realmente hai máis, pero quero dicir os máis importantes. Esta sería a verdadeira gran batalla, a dos campos de Pelennor. E desde o meu punto de vista, pois, eso foi as cousas que Peter Jackson non conseguiu captar, por exemplo. Que esta batalla era máis importante. E despois está a última batalla, que sería a do Morannon ou da Porta Negra, para dar tempo a Sam e a Frodo a distraer o Señor Escuro. É moito menos espectacular, ao meu ver, tanto no libro como na película, porque aquí a atención está posta xa no que fan Frodo, Sam, Gollum e que vai acontecer co Anel. Pero eu creo que son batallas moito máis relevantes que, por exemplo, a primeira do Abismo de Helm e, por exemplo, a dos campos de Pelennor podría estar mellor desenvolvida, por exemplo. Na miña opinión, porque tal como aparece Aragorn ali ao final, sin os Dúnedain, sin o apoio, parece, bueno, pois eu son o vagabundo que vou cos meus colegas, non sei como explicalo, non dá esa visión de rei. Despois, bueno, na película, non sei se o comentamos algunha vez, pero na película deixanse levar e pérdense os códigos medievais que rexían ese tipo de batallas. Por exemplo, na película Aragorn mata a boca de Sauron. Eso sería algo que un futuro rei nunca podería facer. Quero dicir, o mensaxeiro non o podes matar baixo ningún concepto. E nada, e despois sí que mencionaría no Silmarillion as guerras de Beleriand entre os povos libres e Melkor Morgoth, que son 6 grandes batallas, e na última, chamada Guerra da Cólera, en a que Ancálagon, o negro, o dragón que podía tapar o sol co seu corpo, cae a mans de Arendil e o seu corpo derruba Zangorodrim. E isto vai dedicado aos nosos ouvintes que nos dixeron que non faláramos de Ancálagon, e entón quería facer a pequena mención. Wow, esa persoa. Para que vexan que nos preocupamos por eles. E despois, aquí iniciamos o debate clásico entre... E ten anotado Pablo, que temos que iniciar o debate clásico... Non lle deixa, ten o micro collido Alba e xa vai adiante ela, no? Entre... Le as notas dos demais tamén, non te preocupes. Ti dai, Alba. Pero é o copyright. Eu respecto os dereitos de autoría entre O Señor dos Anéis e Game of Thrones.
No, nada de Game of Thrones, Xogo de Tronos, xente. Por qué? Dixen vos que eu que me nego a ler os libros, non lin Game of Thrones, se dixen que os lin mentín. Porque... Bueno, eu nin os lin, nin vin a serie tampouco, oye. A ver, eu Non vin a serie, non. Eu a serie sí que a vin, pero eu con este señor teño unha cruzada. Eu publica todo, como vendeu isto de que iba a publicar, que iba a sacar, que non sei que, ou publica a saga inteira ou eu non lle leo nada, que hai moitas sagas de fantasía mellores e acabadas para ler. Bueno, entón, a ver, danos a túa opinión, que para nada está sesgada por lo que acabas de decir sobre cales son as batallas Claro que mellores, non. as do Señor dos Anéis ou as de Xogo de Tronos. A ver, eu creo que... A ver, apartamos as do Hobbit, non? Porque xa son intentaron dar un paso máis alá nunha dirección non correcta. Porque perdemos realismo, pero a min as de Game of Thrones non me gustaron. O sea, podemos contar, a min gustaríame comentar o despropósito da batalla final con todos os camiñantes brancos, que para min representa, aí xa foi cando a serie empezou a declinar, porque os produtores pensaron que eran máis listos co autor, e sobre todo tiñan moita prisa por rematar e ir perpetrar Star Wars, que foi unha cousa que despois non lle deixaron facer a raíz do que pasara con Xogo de Tronos. E agora, a marxe do salseo, direi esa batalla final contra os camiñantes brancos. Todo o que non se debe facer nunha batalla. O sea, mandar as túas tropas, as de Daenerys, que eran os Dothraki, que ademais eran supersticiosos. Alba, unha pequena pausa. Como se nota que tes licencia de armas, Está criticando que a xente non quitou os seguros. Claro. A ver, putos burros, pero que pelexades así, non sei que... Alucinado dese talante de coronel que tes. A ver, é que é de sentido común, É de sentido común. Pero, a ver, os Dothraki supúñanse que eran supersticiosos. Entón, ti mándalos pelexar de noite, que é o momento no que mellor se ve, bueno, é cando vai vir o inimigo, é verdade. Entón aí, pois, temos unha pequena concesión, pero o inimigo tamén pode esperar ás portas a que se faga de día. En calquera caso, mándalos fora, que son supersticiosos, fora dos muros, loitar cunha especie de mortos viventes, revividores de mortos, no medio da escuridade. Ben. E despois, outra idea maravillosa foi a de refuxiar a mulleres e nenos nas criptas cos mortos susceptibles de ser revividos, que se vendeu como se fose o lugar máis seguro cando todo o mundo, non sei, cando todo o mundo se daba conta de que non. E a partir de aí, o que queirades. Quero dicir, a partir de aí xa cabe todo. Eu entendo que tamén é máis barato facer batallas as curas, eu entendo que eso tamén é máis barato, pero a partir de aí xa cabe o que queirades. Como Podemos cando... criticar o que queiras desa batalla, pero deixounos quizáis un dos momentos cumios da historia do audiovisual, que é o momento de, no, han traído sicansíos. Como? Non sei se sabedes iso. Non. Claro, cando saíron os capítulos había moito hype por traducilos moi rápido, porque, o sea, doblalos moi rápido, porque querían que estrenalos case no mesmo momento, non? Entón, hai algunhas veces que hai pequenos erros de dobraxe e tal. En ese momento hai un momento graciosísimo de dobraxe na que hai como, o sea, os camiñantes brancos teñen dragóns xa, non? Conseguiron un dragón, entón sobrevuelan a cidade de Invernalia, non? Que están defendendo. E hai un garda da muralla que di en inglés, oh no, she can see us, sabes? They can see us, poden vernos, sabes? Pero na versión dobrada ao castelán, fixerono rápido e o tipo berra, oh no, han traído sicansíos. Como se fose unha especie de festa mitolóxica que se inventa no momento. Que dices? Sí, é graciosísimo. Hostia, Miguel. É a hostia ese momento. Sí. Todo pode ser. De todos os modos, Alba, mira que eu penso que é moitísimo de criticarlle a George R. Martin ou a quen queiras, mas que a crítica sexa en termos de táctica, sí. Da credibilidade da batalla, sabes, ou do recordo interno, é un pouco acabar no por que non levaron o anel en Águias a Mordor, sabes? Pero iso ten unha explicación. Sí, bueno, xa. No. E tamén todo o que acabas de dicir tamén. Os Dothrakis loitan fora porque só poden loitar a cabalo e dentro non se pode loitar a cabalo. A cripta é un lugar máis seguro, tendo en conta que todos os lugares son pouco seguros. Se entramos en excusitas de mierda, todo vale.
Só critico que o sea, da explicación das águias é unha explicación que require facerse desde fora, pero denota que hai unha inconsistencia percibida polo A ver, público. aí faltou unha frase. As águias non poden entrar mentras estea vivo Sauron. Esa está. Claro. Sí, e os Dothraki non poden loitar dentro porque teñen unha cultura milenaria de loitar fora, sabes? Que, No, os Dothraki poden loitar fora, pero Pois a idea de facelos loitar fora igual non é a máis axeitada. Non sei se me pero é que é o mesmo, quer dicir, é unha norma que ti percibes como incongruente, pero que se explica se queres atopar a explicación. Pero bueno, non penso que sexa o importante. Claro, A ver, eu penso que había... A ver, eu Oh, oh. penso que había precedentes mellores. O sea, eu, por exemplo, a min gustoume a batalla de Augas Negras, que é cando, por exemplo, Tyrion descobre as reservas do lume Valirio, e cando Stannis Baratheon ataca o desembarco del rei. E tamén me gustou a batalla dos bastardos. O sea, eu penso que esas batallas sí que están ben desenvolvidas. Entón, en relación a esas batallas, esa batalla final parece absurda. Pero o que eu quero dicir, Alba, é que ti discutes se as batallas están ben ou mal en función de criterios logísticos ou de verosimilitude, mas penso que o que importa é a cuestión estética, non? Pois, volvendo ao exemplo de Luffy, evidentemente non ten sentido pois, que sexa de goma e que ademais poida usar o feito de ser de goma para subir a súa temperatura e o seu metabolismo. É incongruente e inverosímil, pero funciona, non? En termos estéticos. E o problema para min das batallas de Xogo de Tronos é que estéticamente non funcionan, porque sexa o seu autor, eu non lín os libros, ou sexa os directores, os guionistas, non saben, non teñen modelos narrativos cos que operar. Entón, acaban reducidos a unha serie de tropos moi escasa, que a primeira vez funcionan, a segunda, bueno, a terceira, pois xa non, non? Eu penso fundamentalmente na cuestión de chegou a cabalaría, non? Que é o tropo fundamental das guerras en Xogo de Tronos. A guerra estáse a perder e de repente chega un contingente aliado que permite gañala. Sí, en Xogo de Tronos, no Valeiro, no Abismo de Helm, en as campos de Pelennor, claro, sí. en todas... Sí, é o Deus Ex Machina recorrente. Pues está. Claro, sí, é verdade, é verdade. A cousa é que penso que parte dos motivos polos que falta este coñecemento narrativo é, pois, por falta directa do coñecemento da tradición, non? Literaria, pois, do cine bélico tamén, ese tipo de cousas, mas simplemente pola falta de experiencia directa, é dicir, son ficcións escritas por persoas que non saben moi ben que é unha guerra, entón teñen como que inventala de cero, non? E as situacións narrativas de que dispoñen non son moitas. Este é un dos grandes problemas, diría eu, da literatura e do cine, que xa, bueno, como decía tratar anteriormente, que mostrar unha batalla implica por diante da cámara algo tan confuso que dotalo de sentido narrativo é complicadísimo, non? Porque se ti deixas a cámara fixa sobre contingentes pelexándose, o que vese é puro caos. E de feito, estou pensando que hai exemplos de representacións bastante decentes do caos, dunha batalla caótica no Hobbit, precisamente, non? Nese momento non nada dos cinco, como se chama. Falo deste momento en que rememoran a batalla dos ananos contra os orcos e usan este tropo tamén moi recorrente, mas penso que aínda un poquinho máis difícil de detectar polo receptor, que no medio dunha guerra caótica, de repente asistimos a unha loita individual entre os dous heróis, non? Ou entre o herói e o vilán, como que de repente se abre un claro entre os loitadores e temos unha batalla corpo a corpo, que ao final o que fai basicamente é crear pois non sei como dicilo, unha especie de lameiro no medio da guerra, non? Para que poida pasar algo que realmente xa non é a guerra, é outra cousa. En fin, quero dicir con todo isto que hai un problema evidente nos recursos de que dispoñemos en xeral, nas ficcións, sobre todo nas populares, para narrar a guerra. E iso causa pois que o resultado non sexa bo. Non sei, é que saíron varios temas, teño moitas hot takes aquí. Sobre o tema o sea, teño cousas que dicir tanto do de Xogo de Tronos como do de Chegou a Cabalería. Sobre o de Xogo de Tronos, eu penso que a comparación con Tolkien, e tamén ten que ver polo que comenta aquí Alba, que ten aquí apuntado Alba sobre a experiencia propia que ten Tolkien. O que quero dicir é que só por apuntar que
as batallas de Xogo de Tronos de Señor dos Anéis podemos falar moito, pero son bastante malas ata o punto de que son pouco lexibles e non sabes moi ben o que está pasando. Eu recordo de ler a primeira vez que li un Señor dos Anéis, estiven lendo Abismo de Helm e non sabes o que está pasando en ningún momento, pensei que estaban pelexando en buratos, un puto Cristo, O recordo que teño daquela de ler o libro era de Claro, que pensei que estaba literalmente pelexando nun abismo, sabes? Porque, non sei, está super tan explicado todo por riba, de en plan de chegaron, pelexámonos, marcharon, uns morreron, sabes? E Pelennor está descrito tamén así, asá. Sendo frouxas, e eu estou de acordo en que son bastante frouxas as peleas de Xogo de Tronos, son polo menos máis lexibles e sabes máis o que está acontecendo. E o problema que penso que teñen as batallas de Xogo de Tronos, e é un bo exemplo do que comentaba ao principio, é que intentan ao mesmo tempo ser batallas épicas no sentido tradicional, pero ser escenarios do horror. Penso, por exemplo, na batalla esta na que Jon Snow perde a batalla, acaban rodeados, acaba sendo como unha especie de masa de carne que van matando un a un, que é como unha cosa saída de Vietnam. Na miña opinión, abusan moito diso. Sabes, que se recrean nesa parte morbosa da batalla gore, que é real, pero... Non penso que sexa tanto que se recrean, senón que é o propio proxecto do que é Canción de Lume e Xeo, que é como revisitar todos os tropos de fantasía épica clásica e intentar darlles unha volta turbia, non? Como os personaxes todos teñen moralidades moi dubidosas, a guerra é horrible en vez de noble, os reinos feudais son escenarios de pura corrupción e non como entornos cabaleirescos, e o caso da batalla pasa exactamente o mesmo. O problema é que o tema da batalla é que era na fantasía épica un elemento fundamental porque daba legitimidade os actores, non? O sea, ti demostrabas que tiñas razón porque gañabas as batallas, non? Porque conseguías que a providencia estivese da túa parte. Pero se a batalla é un lugar sen puto xeito na que ninguén ten a razón e todos somos cachos de carne pegándonos, a legitimidade dos personaxes dentro do que son os seus arcos, que en realidad son folletinescos, perde sentido, non? O sea, se a guerra non ten sentido, o seu arco épico tampouco o ten. E é un problema que penso que Xogo de Tronos non soluciona ben. Como narración amplia, non? Nese proxecto de intentar facer a Dark Fantasy, que penso que outros autores desa liña da Dark Fantasy solucionan moito mellor. Penso en Abercrombie ou penso en Scott Baker, que o que fan é, como son conscientes desa tensión, construen os seus arcos de personaxes de maneira que o trauma este no centro da súa problemática. O sea, hai personaxes con estrés postraumático, con lesións corporais visibles, e os seus problemas, os obstáculos que sobrepasan na narración teñen que ver precisamente con que a guerra é un escenario horrible. Mentras que en Xogo de Tronos hai unha tensión que non acaba de resolverse, eu creo. Pero bueno. Non sei, eu creo que tamén hai unha parte que é recrearse no escatolóxico e eu creo que sí que hai, o sea... Bueno, máis que hai máis escatolóxico en Xogo de Tronos que en Salvado o Soldado Ryan? Eu creo que non. Claro, a ver, eu non vin Salvado o Soldado Ryan. No cine bélico moderno hai moita merda e moita sangue e moita cousa gore, sabes? No, a ver, non sei a nivel no libro, pero, por exemplo, en The Witcher tamén é así, En The Witcher recréase tamén... O señor recréase en moitas cousas, pero... nunha das que se recrea tamén é nas consecuencias da guerra. Eu estaba pensando, a raíz do que dixestes vos, e idesme matar por facer esta referencia, pero eu sei quen fai batallas moi lexibles. Moi lexibles. Que é Robert Howard. Porque... No. Sí. Porque no libro de Conan conto unha anécdota brevísima. Na única novela que hai de Conan, Conan pois asalta un bruxo e non pode ir á batalla, entón poñen a alguén que vai no seu lugar que ten unha constitución parecida, e a ele estanlle contando a batalla desde, bueno, hai unha persoa que lle vai contando a batalla e como avanzan as tropas e como empezan a loitar e por onde se están metendo, e Conan di é unha trampa. Entón, é unha maneira na que está moi ben narrado. Son estes recursos que quedei pensando agora é que velo na cabeza. Non sei como explicarlo mellor, pero ves como van avanzando as tropas, ves por onde se van metendo, ves como se meten na trampa, ves como cruzan o cantil. Entón, eu creo que sí que se dá feito, O sea, eu sí que creo que hai maneira de... Quero pensar, porque eu tamén o quero saber facer, pero que hai maneira de narrar as batallas. Sí que é certo que a George Martin non o lin, pero en Tolkien sí que estou de acordo, que son así moi caótico todo. Moi chufas. Sabedes o que sí é un exemplo de boa batalla?
non hai que irse tampouco a fantasía escura nin estas cousas raras que decides a chavalada de ahora. Ilústranos. Bichos, non sei se conocedes. O manifesto comunista, dis. É unha película de Disney Pixar, penso. Non, é de Pixar, ainda non estaba unida con Disney. E é das primeiras de Pixar, de feito. Pois é unha maravilla porque o que fai é moi sinxelo, realmente, non? É toda unha tradición primeiro de cinema samurai, despois de western inspirado nesa tradición xaponesa, que é a idea da aldea campesiña militarizada por uns heróis carismáticos para resistir o invasor. Ademais, coa reviravolta, neste caso, no de Bichos, de que eses heróis carismáticos son farsantes, non? O sea, non teñen formación militar. É increíble, quero dicir, o momento en que construen o paxaro para enfrontar os saltamontes é xa non top cine bélico, top cine en xeral, non? Poucas cousas mellores hai que iso, non? Pois relacionado con isto que dis, porque a mes tamén é de Bichos, tamén era creo que era de DreamWorks, non sei se lembrades que é Ant, creo que saiu no mesmo ano, que é unha cosa curseadísima, sí. Sí, pero que era tendo unhas hormigas que estaban en guerra contra as termitas, había como escenas de super bélicas, super turbias aí. Que eu querí, non sinto las piernas, e tipo levanta a cabeza e non ten corpo. Lembro que a vira, pero non a lembro moi ben en xeral como era a cousa. De feito pensei entre ela, pero non tal, pero non sei, o sea, falando en serio, penso que é unha enorme película bélica precisamente por iso, non? Porque decide eliminar a cuestión da mímese directa de como facer unha boa guerra para pensar que pode ser un conflito estéticamente interesante, non? Pois neste caso buscar un bando moito máis fraco do que outro que recorre a estrategias moi complicadas. Un pouco idea de 300, non? Tanto a batalla en sí das Termópilas como as recreacións de Frank Miller. Por que nos interesa tanto un episodio que, ao cabo, é unha derrota? Porque o que queremos ver non é tanto a gran vitoria, senón un episodio que ten interese narrativo. E moitas veces iso non acontece nas obras de fantasía que están demasiado apegadas a que debería ser unha guerra, non? Buah, estaba pensando, sabes, os norteamericanos leron isto exactamente que estás facendo de maneira extremadamente perfecta para converter ese tropo nun dos elementos máis típicos, dun dos xéneros máis típicos do cinema norteamericano, que é o das películas deportivas do underdog, do equipo de chavalitos que non teñen que claramente van perder. Chega un adestrador que vai conseguir tal e ao final acaban ou gañando ou perdendo épicamente, que é basicamente os 7 samurais tamén. Total, sí. E é como unha sublimación da guerra, o sea, deste tropo de guerra para venderlo a poboación así a nivel xeral. En realidad sí. Bueno, en xeral todo anime, non? Son batallas que o heroe debería perder, mas de repente desenvolve un novo poder, non? Aínda non coñeces a miña forma final, pois. Joder, é unha idea moi potente, se o pensas, o anime, xa o falamos algunha vez, é unha das producións culturais ou das ficcións que, non sei como dicir isto, está a máquina dos chourizos, non? Pois eles danlle moito a máquina dos chourizos. A manivela de facer chourizos que máis rápido vai. O sea, unha cantidade, unha enxorrada de produtos culturais sen comparación. E, porén, usando todos o mesmo tropo, funciona que flipas. Segue funcionando, non? Ti ves un anime de heroe superando o seu nivel de forza a través de novos rivais e vai para diante. E velo 5.000 veces, a verdade que sí. Por apuntar unha última cousa antes de abrir outro melón sobre o tema da experiencia propia, que apuntache xa un par de veces, e eu penso que no fondo é unha cousa un pouco de excusa de mal pagador, de que como non vivín a guerra non podo escribir cosas de guerra. Quería sacar un exemplo que me parece bestial, boísimo, que é, non sei se coñecedes un libro que se chama Momentos Estelares da Humanidade, de Stefan Zweig, que é un libro como de pequenas miniaturas históricas. Hai unha traducción ao galego en Calandraca. E ten un capítulo dedicado á toma dos otománs de Bizancio, que é unha pasada de capítulos. O sea, son como 20 páxinas onde narra o episodio histórico, que é acojonante,
porque consigue mesturar todo, mestura unha mestura de épica, porque comeza coas invencións dos canóns, que é a invención que conseguirá por fin tumbar os muros tan infranqueables da antiga Bizancio, consigue como mover esos canóns polo deserto, despois os choques de mentalidade entre o xeral musulmán que é novo e quere gañar como sexe, e o rencristián que é decadente e apoucado. Tamén xoga co tropo da cabalería, porque parece que van a chegar os barcos desde Venecia e chegan, pero ao final non sirve para nada, e o punto incluso deste 300 de que hai unha portiña que se abre e a través de aí perdes toda a batalla que parecía que poderías gañar, non? E un exemplo boísimo de narración bélica feita cun estilo moi clásico por un autor que é moderno, non? Zweig do século XX, e que claramente Zweig non fala de cuestións logísticas, non fala de cuestións materiais de como é a guerra, senón que narrativamente coloca os elementos para que ti sentes a emoción que el quere. Non fai falla que el saiba como se pelexaba a espada no século XV, bastalle con poder contar a historia e levantar en ti as emocións, non fai falla ter ese coñecemento técnico, non? Tes toda a razón, seguramente é que eu non me expliquei ben. Non me refiro que sexa preciso un coñecemento directo da guerra. O que penso que é paradoxal é intentar facer unha mimese seria da guerra sen coñecela. O que hai que facer é reimaginala, dicir en que podo converter eu a guerra, non? En fin, os exemplos son infindos. Agora o que se me ocorre, porque é un dos meus xogos favoritos, estive xogando moito esta semana, é The Wonderful 101, un xogo do que se chama acción estilosa, stylish action, en que podrían estar o Devil May Cry, o Bayonetta, non? En que ti dirixes un grupo de 100 persoas que se poden xuntar para crear pois espadas xigantes, mans xigantes, pistolas xigantes. Non é por nada, pero iso só fixo fallarnos os comandos. E aí o deixo. Xuntar 100 persoas, como que fixo eso o comando? Podían converterse en mans xigantes, eso non... 100 non, joder, pero 5. Encántame Darío. Joder, non se parecen en nada, Darío. Darío entra, bota a bomba. Eu digo o concepto. Abro o melón e xa... Sí, parecense no sentido de que nas guerras hai varias persoas, Darío, estou de acordo. A ver. É unha boa comparación nese sentido. Estaba aquí dándolle aí, tocándolle a Pablo a ver se salta. Sí. A ver, eu quería falar, que Darío seguro que me vai apoiar neste sentido, eu quería falar tamén dunha guerra que me sorprendeu moito por como está narrada, que foi a que vin en The Witcher. E falo do libro, non da serie. Porque non coñezo ningún autor que vaya dando conta desta sucesión de mortes. O que vai facer o autor é dar conta de todos os caídos, porque a guerra está narrada polo Hobbit, chámalle mediano, non lle chama Hobbit, polo mediano que é o médico. Entón, está narrado desde a enfermeiría. É unha pasada, non? A ver, en The Witcher hai varias batallas. A do Monte de Soden, que no libro está elidida, e que se di que foi unha batalla na que morreu moitísima xente, os feiticeiros contra Nilfgaard, etc. E que hai un obelisco onde aparecen 14 nomes, unha delas creo que está viva, pero que Tris Merigold, pero aparece aí igualmente. Pero esa non, sí que se desenvolve na serie, pero no libro non está elidida, entón adquire moita magnitude precisamente por iso, porque é a gran batalla da que non se fala. Despois está a batalla de Tannet, que é entre feiticeiros divididos en dous bandos, e este señor ten unha capacidade para levarte ao climas da batalla, desto de que estás... Eu teño que dicir que con The Witcher levaba moitísimos anos sin ler fantasía, mentres estiven facendo a tese non lin fantasía, e retomeina con The Witcher, entón eu teñolle moito cariño a esta saga. Pero o que máis me gustou é que me enganchaba. Entón, e é por iso, porque este señor non sei como fai, pero desenvolve as batallas que te leva ao climas, de repente cortas, o sea, pero estás aí pendente dun fío. E na batalla de Tannet entre os feiticeiros, que están divididos en dous bandos para facerse con Ciri, tamén é ese climas de que se está desfacendo todo o edificio e hai que ir a por Ciri, que está arriba de todo, a punto de saltar no portal, é moi espectacular. Pero eu da que falo é da batalla de Brena, que a min é a que me parece máis espectacular de todas, porque está narrada na enfermería, onde é un mediano e as enfermeiras van curando ou facendo o que poden con todos os pacientes que lles chegan, mutilados, etc., sen facer referencias de rango nin de bando,
que o mediano dille ao chegar ali que son todos iguais. O mediano ameázano, pero tampouco poden facerlle moita cousa, porque senón tampouco teñen que nos cure, nin quen dirixa todo aquilo. Entón, segundo os caídos van entrando, ti vas entendendo un pouco como se vai desenvolvendo a batalla, como son as estrategias, quen vai ganando, quen vai perdendo e a magnitude da devastación, porque aí van dun en un. E realmente tampouco non tes a sensación de sucesión de mortes, porque a metade dos personaxes que pasan por ali sí que che dan unha idea, pero non che importan nada, nin te acordan deles despois. Pois un rei que quedou tolleito, un bruxo que caeu, entón pois aí o médico tamén di, bueno, pois porque non hai tempo agora, pero senón faríalle unha autopsia completa e tal. Pero vaste facendo a idea eso, da magnitude de que é unha batalla que en principio estaba claro que un bando que ia ser o perdedor, pero ao final non. E despois outra cousa que pasa con esta batalla é que os vencedores, anos despois, porque aquí hai tamén o Deus Ex Machina de chegou a cabalería, de alguna maneira, pois anos despois na súa vellez narran o relato. Entón, bueno, pois narran o relato pois con honra, porque ao final da batalla pois iso ven a compañía libre salvar as naves e basicamente derrotan a Nilfgaard a favor dos reinos do norte, aínda que parecía imposible, pois ao final ese é incontestable. E os membros da compañía libre, despois cando son vellos, un está tolleito, faltalle un brazo e tal, pois van narrando a batalla e canlle as vaguas de cando era nova e contanlle os netos e tal. Entón, a min eso pareceume moi espectacular. Está guai, sí. É guai porque coloca no centro o tema da enfermería, que a súa vez eu penso que é un como dos elementos máis icónicos da idea da guerra moderna, non? O lugar onde están todos os mutilados e onde ves como o resultado posterior e non da batalla. Sí. A ver, eu creo que The Witcher precisamente o que fai non é poñer a guerra como na fantasía, como algo épico, non? Que como comentamos antes, épico, etcétera, ou tamén desdichado, pero según que como que dá un enfoque moitísimo máis moderno á idea da guerra, non? Ese feito de que a guerra trae miseria, trae crime, trae aproveitados, trae problemas políticos, que aparte están narrados con moitísimo detalle no que é o libro e nos videoxogos. Entón eu creo que é bastante interesante iso, ver un pouco a guerra como na súa totalidade, e non só no que son nas batallas e heróis, senón nas consecuencias precisamente desta guerra e todo o universo que hai alrededor delas. Entón, a mí parece bastante interesante o feito de que trata a guerra como pode ser unha segunda guerra mundial, como, non sei, eu vexo que o tratamento que trata nas novelas de The Witcher e nas películas e nos videoxogos é a guerra entre reinos e tal, con un enfoque medieval, pero o tratamento que lles dá é como se fora, non sei se vos tedes esa impresión, pero a mí lembra as novelas da Segunda Guerra Mundial, das películas da Segunda Guerra Mundial. Sí, é completamente actual. Anótase que é polaco, non? No, e aparte, notase sobre todo isto de que a guerra só se gana con infantería. Aínda na actualidade, que se fan bombardeos estratégicos e todo, as guerras teñen que ganarse con infantería, é dicir, ten que morrer xente. Eso, entón, en The Witcher sí que dá esa sensación de cúmulo de infantería, por unha parte, por outra, e logo, claro, gana o mellor estratega, tamén se ve, pois, conseguimos romper aquí ao muro que tiñan, e entón, a partir de aquí, pois, tal. Eso sí que se ve. E despois o da enfermería tamén é moi espectacular, porque a xente non necesariamente queda na enfermería, están os que morren, están os que teñen que quedar ali, pero están os que lle fan un apaño e volven para o campo de batalla porque hai que volver, o sea que non acabou. Entón, ser ese rebumbio constante espectacular é como o médico e as enfermeiras non teñen tempo non teñen tempo de reaccionar nin de poñerse mal, porque realmente vese que todo depende, en gran medida tamén todo depende deles. Entón, a min foi do que máis me gustou. O sea, o señor é un perturbado, pero é un xeño. Sí. No, é interesante a tendencia de que a fantasía moderna tende a intenta desprenderse de todo o épico fundamentalmente porque xa non está na ideoloxía moderna aos termos épicos dos posmoderna, diría eu, pero bueno. Entreis aquí nun debate de todas formas, unha última cosa, Riz, xa rematamos, que non é o tema de que sexa despojar un pouco da épica o que a guerra, senón
o feito de que toda a novela de The Witcher, todo o universo está como subido nunha decadencia, non? Digamos. Sí, a ver, é fantasía. Dark fantasy, xente, que está inventado, que está Sí, inventado. claro. Por suposto. Sí. A min é a que máis me gusta, O sea, Pois é a sí, que máis, pero é especialmente é especialmente dark no caso de The Witcher, eu creo. E de batallas entre bruxos temos que abrir tamén as de batallas Harry de ciencia Potter, por ficción Dios. tamén, non nos podemos esquecer que este é un programa de fantasía e ciencia ficción, xente. Así que algunha batalla épica de ciencia ficción. Por eso está por aí apuntada de Star Wars, non? A ver, a de Star Wars, a batalla de Yavin, non sei nin como se pronuncia, que triste. É Yavin, sí. Vale, cando os rebeldes descobren que o Imperio construiu unha segunda estrela da morte e batallan contra Palpatine, non? En realidade, a parte interesante desta batalla é que realmente son tres batallas superpostas. No planeta Endor, onde os pequenos alienígenas Ewoks, non sei como se di. Joder, estás formadísima, Alba, é un problema. A ver, a mí non me gusta Star Wars. A ver, Ninguén te obriga a traelo, A ver, Star Wars é un tema complicado porque aquí non vou abrir un melón, pero Star Wars é ciencia ficción. Eso en primeiro lugar. Sí, porque eu son máis de fantasía que de ciencia ficción. Son samurais e vaqueiros. Claro, o sea, a Star Wars ti quitas a tecnoloxía e segue sendo Star Wars. O sea, o único que cambia é o escenario. Home, O sea, como a maior parte de ciencia ficción. Claro. Pero refiro que sobre todo unha historia fantástica, non trata temas clásicos de ciencia ficción, diría eu. Home, a clonación... Bueno, eso nas precuelas, pero eu falo do que son as películas clásicas. Sí, é verdade que non ten esa componente moral da ciencia ficción. Claro, que por unha parte é o que me gusta a min dela. Claro. Bueno, de todas formas, perdón. Bueno, sígalo, perdón. Pois eso, que son tres batallas superpostas. A dos pequenos alienígenas que derruban o escudo da Estrela da Morte, o enfrentamento entre Luke Skywalker e Darth Vader, e o emperador e mentres no espacio exterior os rebeldes contra o imperio. Entón esa sería como a gracia. E Guillermo, sí, para de rirte. No. É verdad. A ver, o de Estrella da Morte, a segunda batalla é moito máis espectacular que a primeira, pero a primeira, joder, é a que máis mola, tío. Eu creo que a mellor batalla de Star Wars, bueno, a única batalla que merece ser chamada como tal e que é interesante é a de Rogue One. Porque sí que verdadeiramente é unha batalla no sentido de cine bélico, onde hai como unha construcción de tensión cara a batalla. As batallas nas películas clásicas nas primeiras películas de Star Wars chegan un pouco porque sí, porque deciden que hai que pelexarse nese momento, e sabes, punto, sabes, en plan, hai que marchar, que hai que pelexar, e a batalla é agora porque sí, pero mentres que en Rogue One hai unha construcción, hai como unhas apostas que están postas nese momento. Os referentes de Rogue One son claramente de cine bélico clásico. Penso, por exemplo, que son os cañones de Navarone ou a Ponte sobre o Río Kwai, incluso Senderos de Gloria. Bueno, Senderos de Gloria é forzar un pouco máis, non? Pero claramente é unha película que xira alrededor da batalla, que está pensando xa dende o principio no clímax de batalla, mientras que as películas clásicas de Star Wars toman a batalla simplemente como escenarios un pouco, pois eso, máis de idea clásica, non? De como onde o heroe pode probarse, pero non ten importancia. Quer dicir, de feito, sempre aparecen como personaxes terciarios no momento da batalla para que poidan morrer e que teña a sensación de que pasa algo, pero a ninguén lle importa. O tipo gordo que está nunha das naves estas e que o ves arder no momento. O sea, apareceu literalmente 2 minutos antes ou para que o vixes morrer, sabes? É un pouco o meu take sobre Star Wars. E a outra de ciencia ficción que estaba por aí apuntado era a dos Avengers, que creo que a ver temos chicha falar, aquí, A ver, haberá que falar, non? De a batalla pola Terra en Avengers Infinity War contra Thanos. Bueno, realmente en Avengers Infinity War e Endgame, nas dúas, sí, non? Que, sí. Bueno, pois non fai falta dicilo, non? Que para garantir a sostibilidade da Terra, Thanos pretende reducir a poboación do universo ao 50%. Da Terra non, do universo. E que conseguen nesta primeira cinta, en Avengers Endgame, bueno, onde os Vingadores logran reverter a situación e acabar con Thanos, non?
Pois non sei, a min pareceme mellor a primeira. A min gustoume máis Infinity War, non? Porque a segunda, ademais, loitan contra un Thanos que non é o de Infinity War, porque é o Thanos que ven do pasado cara ao futuro. Sí, verdade. Ten moitos, desde o meu punto de vista, a segunda ten moitos momentos gratuitos e extraños. Non sei como definir. O sea, recordo o momento... A min momentos que me sacaron un pouco da cinta foi cando de repente as mulleres se reúnen todas coa Capitana Marvel que non necesita ningunha para facer o que ten que facer e este momento Sailor Moon super gratuito. Recordo tamén cando está o Capitán América só e os primeiros que saen son os de Wakanda e despois saen o Soldado de Inverno e Falcon, que creo que eran os primeiros que tiñan que sair. Non sei, recordo así momentos que tampouco teñen especial non sei se para o fandom así un pouco tal, pero eu penso que está mellor construída a primeira, a de Infinity War. Eu que a verdade querería ter algunha hot take, pero que case que me dá preguiza ter unha hot take con respecto a Avengers, Infinity War, porque me parecen películas preguiceiras, aburridas, e que todo o que podía ter de interesante isto que se chama, e que a mí non me gusta moito chamar o universo cinemático Marvel. Dilo. Pois todo quedou dilapidado. Entón, que argumentar ao respecto disto? A mí o que me chama a atención, o máis interesante destas películas, é que funcionasen tan ben. Porque penso que hai unha progresión moi clara no universo cinemático Marvel que conforme van engadindo novas personaxes pois por motivos puramente económicos, pois porque son máis figuras, máis figuras a vender, quero dicir, máis franquías, máis películas, en fin, máis diñeiro, pois conforme van metendo novas personaxes, está moi claro que as direccións que escolleron desde Disney non son capaces de afrontar este tipo de ficcións corais, vaya. Non saben xestionar varias voces e o que debería ser pelexas individuais de individuos carismáticos e ultrapoderosos, é dicir, anime, ben feito, acaba sendo un conxunto de escenas cinemáticas digitais que me parecen moi esquecibles, non? Eu que sei, iso, volvo a bichos, pero a escena do paxaro ficticio co que asustan os insectos é unha escena memorable. En xeral, as pelexas de Avengers, de case toda a saga, son relativamente disfrutables no momento, mas moi difíciles de recordar. Eu son moi poucos os momentos que lembre e diga, wow, que combate tan interesante, non? E isto non me pasa con iso, co anime, por exemplo. Hai pouco estiven vendo Kimetsu no Yaiba, que non sei se sabistes, pero ten algúns combates que, de verdade, que cada momento é de dicir como podes ter tantas ideas, non? É como acontece co cine de hostias, co bo cine de hostias, quero dicir, en que cada pequena coreografía incorpora algo, non? Unha idea nova que apetece ver, que achega algo. Sí. Incluso por permanecermos no universo Marvel, algo disto había no primeiro Daredevil, na primeira tempada. Un combate moito máis físico, evidentemente, máis con ideas, con algo de graza, non? Eu isto en Avengers non o atopo, de verdade. Hai algunha cousiña, pero non sei, non se me ocorre unha escena icónica, tal vez a chegada esta en Endgame a través dos portais, pero, bueno, pouco sen máis, non? A ver, vou poñer a collero aquí o momento da hot take e defender que esa escena, esa batalla en xeral é a hostia, pero é a hostia por razóns que non comprendedes porque eu teño o cerebro moi gordo, A ver, ilumínanos, Rodicio. A ver, a movida é que esa escena resulta moi gustosa, porque non vou sacar o argumento de que os Avengers, o sea, Marvel son boas películas porque lle gustan a todo o mundo, pero sí que creo que hai que explicar por que lle gustan a todo o mundo, ou por que a xente lle resulta gustosa esa escena e estaba no cine e a xente aplaudindo cada 2 minutos flipando. E é porque é como o escenario extra mega exagerado do que é a cousa que máis gusta do universo Marvel, que é a sensación de que mereciches ese pequeno clímax, que fixeches os deberes.
que viches a outra película na que se referenciaba a outra cousa que aquí paga. E claro, a escena de Infinity War que son como 15 minutos nos que cada 2 minutos aparece un señor novo que non o viches antes e podes aplaudir outra vez todos os clímax. Poderíase dicir que o universo cinematográfico de Marvel é unha colección de Funko Pops, dirías. Buah, que conforme vas falando, Rodicio, voume falando máis e máis. É que cousa esa, sabes? Quero dicir, A ver, eu antes teño unha cousa friki era ter un coñecemento profundo dunha cousa que a xente non lle gustaba. Eso non é certo. Eu non estou de acordo con esa afirmación. Pero déxame acabar, Darío. Ser friki dunha cousa, non me refiro só a esta visión do friki de... Como se chama esta serie, joder, que foi tan popular, de Sheldon e tal. Non, refírome en xeral ter interese por unha materia concreta. Sí. Moitas veces tiña pouco prestixio social porque era gostar de algo pois moi pouco común, como se son un friki, eu que sei, das peonzas, non? A cuestión é que Avengers está deseñado para que ti penses que dominas algo, que és parte dun fandom, pero non o és. Sabedes o que vos quero dicir? Sí. Que ser fan dos cómics nunha determinada etapa implicaba ter un rexistro amplo de cousas. Igual que ser fan, eu que sei, tío, dos gogos. Igual, de calquera merda. Ser fan das zapatillas. O Marvel contemporáneo é unha simulación de ter intereses na vida. É a cousa máis burguesa do mundo. Isto dicía un escritor argentino, César Ávila, nunha entrevista hai moi pouco, que dicía: non hai nada máis burgués que creer que comprendes algo. Esta puta mierda, tío, que me cago en Dios. A ver, eu digo unha cousa, que o que é o universo cinematográfico de Marvel está dirixido a xente máis de mediana idade, tirando para arriba, que a xente xoven, eu creo. Xa, eu penso que non, os datos non din iso tampouco, A xente pois non te de 18 creas, anos vai a ver todas as putas películas de Marvel. Claro, pero eu creo que o público obxectivo do universo cinematográfico de Marvel é máis xente de mediana idade que xente moza, tío. Porque moita xente vai porque leu os cómics, sabes? Moita xente que leu os cómics, moita xente que leu os cómics de Marvel é xente de mediana idade. A xente vai porque viu as películas anteriores. Tamén. É un esquema piramidal, tío. É como un rollo de xa invertín. É a mesma lógica das series de xa invertín demasiado tempo nesta cousa como para que agora non seguir vendo. Pero claro, dende esta perspectiva, o sea, se o marco mental é a peli de Avengers é increíble. É increíble, quero dicir, é acojonante porque é como unha paja de hora e media que me están dando eso todo o tempo, todo o puto tempo. A ver, desde esa perspectiva, o tipo que che fala desde Hungría porque che quere roubar os órganos e diche que quere casar contigo, que é unha muller de non sei que, é a puta hostia, non? Porque... Ostras, pero non podemos apreciar os delitos ben executados. Quer dizer, non falamos outro día de Italian Job, pois é o mesmo, tío. Isto é unha estafa a nivel mundial executada cunha finura que é increíble, tío. Estou de acordo. Claro, quer dizer, a miña peli de Avengers, igual que a última peli de Spider-Man. A última peli de Spider-Man non ten nada de película, é unha montaña rusa, quer dicir, é unha atracción de feira, tío, non ten nada de película, a trama é unha puta mierda e tal. O sea, o que é interesante é mira ese señor coñecino cando tiña 14 anos e ainda era joven e feliz, sabes? E agora volver a velo 20 anos despois nun cameo random, e así durante toda a película. A min eso parece, o sea, como dende esa perspectiva están chegando a facer uns produtos refinadísimos, pero unha cousa refinadísima. Conste que penso que aquí hai algo, non é fanservice, quero dicir que creo que o que estamos a discutir é outra cousa, para que non teño nome, sobre a que non podo discutir, sobre a que pensarei, mas é unha dimensión distinta. Non, é outra cousa, porque afecta a estrutura da película. Quero dicir, o fanservice era sempre unha cousa random que aparecía como un inxerto, pero isto é a película vai dos cameos, tío. O que sí, eu creo que a película de Endgame é cecais a peor de todas dos Vengadores, porque a de Infinity War a min personalmente pareceume infinitamente mellor, nunca mellorista facendo ahora mal co título, que a de Endgame, polo menos a min personalmente. Sí que é certo que, obviamente, ninguén que vai ver a Marvel ao cine, eu creo que ninguén pensa que son unhas películas de obras maestras, simplemente é cine que o sea, é que está feito así, ademais, por Disney, cine que está feito para ser consumido, listo, punto. Xa, pero eso consumes, sabes, así. Para ser consumido tamén está feito Terminator, sabes? E non se dedicaban a facer isto. Bueno, facían cosas peores aí no Terminator. No, pero que Terminator 3... Claro, o que é característico de Marvel non é que fagan películas de consumo. Películas de consumo fai moitísima xente. Claro, bueno, fai nas todas, sí.
Claro, que está todo colocado sobre unha superestructura na que eliminaron todo o componente, por exemplo, de dirección, o sea, da igual quen dirixe as películas de Marvel, Sí, da igual quen as CGI e todo produza. rollo, sí. Claro, está todo como colocado por riba dunha superestructura que hai que estar alimentando constantemente. Bueno, ollo, que isto que dicides vos para Marvel podes aplicar perfectamente ás novas películas de Star Wars. Bueno, que son ata que fagan o crossover, Darío, ata que fagan o crossover. Eu só digo iso. Entón serán Que- a mesma cousa. E curiosamente a mesma empresa. Que Eu, a verdade é que o debataría, pero bueno, tampouco quero fangarme A ver, moito é que, aquí. é que eu creo que aquí estamos entrando nun bucle xa. Sí, claro, claro. Que estamos afastándonos do tema xa bueno, tema central do que é o programa. Sí, que eran das batallas, recordade, xente. Sí, de verdade. Bueno, estamos facendo unha batalla sobre batallas, Vale, faltaba, xa comentamos fantasía, xa comentamos ciencia ficción. Quería comentar tamén algunha batalla épica en videoxogos. Espera, perdón. Bueno, tes algunha cousa. Tes algún melón máis que abrir? Non é melón, pero, joder, hai unha novela que vos, creo que algún de vos lichedes, que está basado nunha batalla, é moi interesante, é de ciencia ficción, que é o problema dos tres corpus. Está baseado única e exclusivamente nunha batalla. No. Como que Darío, non é o problema dos tres corpos na película, no libro no que estás pensando. Sí que é, joder, o bosque infinito. Que sí, joder. Que eso seguro. Que li non fai nada, tío. Vale. É que aquí tens apuntado outra cousa. Bueno, teño máis cousas, sí, pero como pechaches esa sección, non sabía se querías dicir que seguira ou non. Nada, dalle, sí. No, a ver, o problema dos tres corpos é unha batalla moi interesante porque é como ao longo do tempo. Pablo, ti liches o libro, non ou non? Non, que va. Eu sí. Joder, pois é moi interesante porque é unha batalla que está en escalas de tempo que non hai ningunha batalla, sabes? Entón, eso parece bastante interesante ao respeito. E logo, bueno, nada, simplemente por mencionalas, en canto a batallas da ciencia ficción, joder, en Star Trek hai moitísimas que teñen moitísima importancia na historia, non? De feito, son referenciadas, como pode ser a masacre de Kittomer, a batalla de Wolf 359, non? O que cando primeramente aparecen os Borg, e do sector 001, que é na película de Primer Contacto, todo ese rollo. E logo, obviamente, pois o xogo de Ender, que todo o libro está baseado nunha batalla que se vai dar nun futuro. Ou Starship Troopers, que ten que ver co xogo de Ender. Moi ben, Darío. Alguna cousa máis que apuntar sobre que non queres comentar. Pechamos. Vale, algo de videoxogos, veña, pechamos. Que acontece cos videoxogos? Abro este ensaio de 15 páxinas. Espera, que saca o libro. Vou ler o meu capítulo do libro. A túa tese. Non, Tes? é unha cousiña moi breve, que en videoxogos apareceu un novo concepto de representación de batallas que penso que está moi ben, que é moi interesante, que é a idea da batalla a posteriori, non? En que non chegas a ver como se significou a loita, senón que ves os seus resultados. Un mundo pois derrubado, destruído, en que xa non queda nada dos antigos reinos esplendorosos, e o teu papel é máis o de arqueólogo que o de guerreiro. O caso máis coñecido é Dark Souls, que sinto que últimamente traio todos os días, pero, en fin, que é super influinte. Mais tamén do Zelda Breath of the Wild, por exemplo, o moi recente Elden Ring, é un pouco a mesma idea. Houve unha guerra polo anel este todopoderoso entre distintas liñaxes, mas pouco queda xa diso, non? Xa ninguén pode gañar, todo o mundo renunciou, e entón, cando chegas ti a descubrir que é ese mundo, que é esa guerra, que non son eses bandos. Outros, máis na sección do videoxogo independente, tamén trataron este tema, aínda que por influencia do Dark Souls, como Hyper Light Drifter, que recomendo moitísimo. A cousa que me parece interesante este concepto, a idea de que xa non importa tanto pois esas escenas épicas da chegada da cabalaría, do bando con que ti te sentes afinidade destrozando o rival, senón que o interese en sí é case a ruína, o intentar descubrir a través desa ruína dos mortos, das armas rotas, que foi o pasado, formarte ti un concepto a través desas pistas, non? Moitas veces non hai un narrador que che conte a historia, e pareceme que precisamente por isto que vimos falando
do atoada que está a ficción bélica, é unha virada moi interesante, moi capaz de vivificar este ámbito. Sí, joder, é interesantísimo porque é unha cousa, mencionaches algúns exemplos, pero hai un montón de exemplos nos que quizás non son sempre batallas, pero sí que hai unha obsesión dos videoxogos coas ruínas, cos escenarios que tiveron en algún momento vida e que ti agora podes explorar, pero xa non están vivos. Penso, por exemplo, no xogo este de... como se chama o xogo este, no? Que tens que acompañar como un animal que ten como moita consciencia... non me acordo agora. De Last Guardian. Hostia, sí. De Last Guardian, que tamén vas explorando a obra de Fumito Ueda en xeral, non? Sí, en xeral a obra de Fumito Ueda ten moito a ver con iso, non? E é unha especie de achegamento case arqueolóxico cara aos mundos que se explora moito nos videoxogos, supoño que porque presenta tamén facilidades a nivel de programación, pero que conecta moito con intereses que son prototípicamente románticos, non? Ese interese romántico nas ruínas, nas igrexas derruídas, polos restos dos castros celtas, a través dos cales podes comprender outros mundos, que os videoxogos están como retomando con moita forza. Hai algún artigo interesante sobre esa visión arqueolóxica, creo que en A Night Games había un artigo interesante, pero sí que penso que é unha maneira de chegarse ao que poden ser as batallas dunha maneira novedosa ou interesante, que é como o aftermath, non? Os restos do que foron as antigas batallas. Sí, non sei. En xeral, outro elemento que diría que é bastante interesante deste tipo de videoxogos é que, a pesar de que non mostran a batalla principal, adoitan ter batallas un contra un moi interesantes, non? Contra os grandes líderes dos batallóns perdidos, que ao final é unha tradición nuclear no videoxogo, a idea do xefe. Sí. Non é casual, penso eu, que porque xa se reproduce noutros exemplos que fomos vendo, pois, por exemplo, tamén nas batallas do Hobbit, que, mentre se poida, os creativos, digamos, ou, non sei, os creadores de ficcións prefiren presentar situacións un contra un que grandes batallas. En ese sentido, pois, o Dark Souls é quizáis o gran representante do que son as batallas épicas un contra un. Os exemplos máis coñecidos son Ornstein e Smaug, Artorias ou Wing, non? Pois batallas moi potentes, sobre todo se as vives desde outro lado do mando, vai. Pois moi ben, ata aquí o programa de hoxe, o Baloiro de hoxe. Penso que saímos da batalla con algunha secuela, algunha cicatriz, mas sen dúbida victoriosas. Quero darlle as grazas aquí ás miñas compañeiras que me acompañaron hoxe nesta dura pelexa, tamén a televisión que se escoita de fondo. Non sei quen a ten. Eu prometo que non. E tamén aproveito este final así un pouco en frío para mandarlle un saludo a noso amado Charlie, forza dende aquí, que se atope Charlie, volve cando poidas, non me deixes soa con esta xente. Non ves que naufragamos en ti, Charlie, non ves que isto non funciona. Sexa como for, vémonos xa no seguinte Baleiro. Guillermo, podo dicir unha cousa antes de que marchemos. Bueno, hoxe, o día que se grava este Baleiro, é que quero que quede grabado, é que é moi importante porque veño de asinar un contrato para traer ao galego unha obra que non está en galego de ciencia ficción. Chan, chan, chan. Non podes dicir calé, non podes dicir calé. Ole! Queredes que o diga, vos sabedes calé. Pero digo, xa podes dicir, estás obrigada por contrato a non dicilo ou... É Ubik, de Philip K. Dick. E se vienen cositas xa me ubico para outono. E con isto xa podemos rematar. Acabamos arribísima, mima. É que a mellor noticia. Rock and roll. Todo o programa acaba de ser como unha contextualización para esta nova. Sí, joder. sí, veñen novidades. E quero traer outro par de cousas que se contestan, pois creo que serán unha bomba. Pero a partir do outono. Isto só para ouvintes do Baleiro. Preparadevos que veñen novidades das... Se vienen cositas. Sí, sí. Pois nada, pois con así de arriba acabamos hoxe e vémonos no seguinte. Biquiños apertas. Durante uns minutos corrinche detrás. Ora
Urano, Saturno, Xúpiter. Non sei onde estás. Sentado no porche, todo está en paz. Eu son o último terrícola, non fun quen de marchar. No meu telescopio, made in Taiwan, vexo aparecer un disco vermello, vexo aparecer, ti ves nel